Moi boas, mister, que tal, como estamos? Antes de nada, feliz Semana Santa. Antes de continuar co partido deste domingo, quero repasar un pouquiño estes dous últimos encontros. Empezando polo partido da UD, o Couto, xa que decir, nadie ganou nese campo, un super equipo, xogadores con moita calidad. Bueno, o equipo na primeira parte fixo unha gran primeira parte, pero a segunda lle costou máis entrar no partido despois dese gol tan tempranero onde se remontou. Fálame un pouquiño do encontro contra o UD. Bos días. Bueno, o partido foi... Eu creo que xogamos moi ben. Vendo repetido, aínda me vou con mellores sensacións das que tive en directo. Creo que a primeira parte foi nosa, tivemos opcións para o 0-2, mátanos o gol xusto antes do descanso, ese autogol que mete Brais Vidal, nos mata a balón parado. Bueno, se foramos 0-1 ao descanso o partido cambiaba completamente. É certo que ese gol, nos meten un gol xusto na última xogada antes de irse ao descanso e nos meten aos 30 segundos ou un minuto de xogo na segunda parte. Matounos. É certo que despois hai 20 minutos que estamos moi mal da segunda parte, pero é certo que os últimos 20 volven a ser bons minutos, xogamos ben, metímolos en campo, no seu propio campo, moito centro, moito córner, tivemos 3-4 ocasións e despois tivemos o penalti, que se hubiéramos marcado, pois nos hubiera acercado o resultado, polo menos un empate. Despois, xa falando un poquinho do partido do xoves, un encontro no que a verdad o equipo marchou con malas sensacións, un encontro que costa, é un campo que sempre aos tradenses sempre lle gustou. Quero que me analices un pouco esa derrota. Que opinas ti? Pois todo o contrario que as sensacións do Couto, moi mal. É o primeiro partido que temos no ano que non estamos ben, líneas xenerais, despois podes gañar, podes perder, pero non podemos ir fora de casa e facer o partido que fixemos. Hai que ser autocrítico. É certo que non pasa nada, que temos unha puntuación moi alta, que a tempada está sendo moi boa, pero hai que frear isto. Sobre todo a primeira metade fallamos en cousas principais do fútbol, disputas, segundo balón, lectura de xogo, cousas básicas. Claro, o Somozas está xogando a vida, demostrouse esta xornada que todos os equipos de arriba pois perderon contra os de abaixo, porque, bueno, parece como que o playoff está medio garantizado, porque a Arousa está fallando, e os equipos de abaixo están xogando a vida, e o Somozas é un equipazo, e se vas ali a xogar ao 50% gánante. Eso é clarísimo. Bueno, hai que mellorar, xa falamos hoxe, non pode ser, non podemos ter esa actitude, polo menos hai que loitar hasta o final, hai que, bueno, cousas que hai que corrixir dentro do vestiario, e que non vola pasar. Xa falando do encontro este fin de semana, regresamos ao novo municipal ca nosa xente, que por certo hai que destacar, e quero tamén darlle valor aos desplazados tanto a Ourense como ao xoves a Somozas. Volvemos a casa, ca nosa xente, a intentar revertir estes dous últimas derrotas. Como ves o equipo contra o Teixo? Bueno, vexo tocado, levamos 2 derrotas seguidas, hai que levantar a cabeza. É certo que todo ven un pouco do partido do Couto, desa derrota, había moita ilusión, moitas esperanzas de intentar gañar a Liga, era moi complexo gañar a Liga, e a realidade, ainda que gañáramos no Couto iba a ser moi difícil, pero creo que o pagamos en Somozas. Esa desconexión que tivemos non é normal, bueno, temos o domingo un partido moi importante, importantísimo, se queremos afianzar o playoff e queremos xogar a quedar segundo ou terceiro, temos que gañar sí ou sí, e eles están na mesma situación que os Somozas. É un equipo que é moi bo equipo, o ano pasado foi sexto, é un equipo que está en problemas, vai vir aquí a xogar ao 200%, e nós, como non igualemos eso, como non estemos ben, non vamos a gañar. Bueno, temos que mellorar as cousas, este equipo, a verdade, hai que confiar nel, eu confío plenamente neles, pero temos que levantar cabeza, olvidar xa o partido do Couto, olvidar o do outro día e volver á rutina nosa. Necesitamos a xente, esperemos que se enche o novo municipal e disfrutar, porque quedan poucos partidos. Eu non son rencoroso, pero me acordo das cousas. Ti fai unhas xornadas atrás, fai un mes atrás, dixeches que despois do partido contra Ourense xa se sabría a posición que ocuparíamos, así a gran resumen de como verías o equipo. A día de hoxe, en que posición ves o equipo?
Bueno, creo que o playoff o temos. Esa, é certo que hai que cerralo, pero todo o mundo pensaba que todos os equipos de arriba íbamos a gañar todo, que estábamos nesa dinámica, o Londres non perdía, Sarriá non perdía, nós non perdíamos, Villalbés sí que sufriu un pequeno baixón, e a realidade é que se elevas 54 puntos, quedan 12 por xogar, bueno, que son moitos puntos. Es que o ano pasado a Sarriá non meteuse con 50 puntos nun playoff, e nós xa temos 4 máis. Seguramente non cheguen 54, pero 56, 57 puntos garantízate un playoff. Que pasa? Ahora temos a posibilidade de quedar segundo ou terceiro e de xogar unha volta na casa, que sería moi bonito. Xa xogar un playoff falando mal a hostia, pero xogar un playoff e ainda por riba ter a posibilidade de xogar a volta na túa casa, pois é algo que creo que ten que facer moitísima ilusión a todos e temos que loitar por el. Bueno, hai que facer, se queremos que ser segundos ou terceiros, a verdade é que hai que hacer 9 ou 12 puntos, senón o vamos a ter difícil e temos que afianzarnos. Xa para finalizar, quero que invites a afición para o encontro deste domingo. Pois que veñan, queden 2 partidos na casa de tempada, que veñan a disfrutalo. A realidade hai que cerrar a tempada que está sendo histórica, vir aquí, disfrutar todos, os xogadores tamén, aínda que xogamos con esa presión, hai que vir a disfrutar, a grada igual, esperamos facer un moi bo partido. É certo que o tema de Somozas, pois a xente que viño pedirlle disculpas, porque foi o único partido, perdemos moitos, algún partido fora da casa, empatamos, pero nunca con esas sensaciones que tivemos en Somozas, pois que confíen en nós, que vamos a darlle a volta. Moitas gracias. A vos.